Votante número 81, si te interesa, Sofía. Exacto. A todos a acudir a votar. Mira de que día máis estupendo temos para unhas eleccións. Eu, como vedes, estou un pouco nerviosa, é a primeira vez que vou de cabeza de lista. Esperamos que, bueno, que as cousas salgan o mellor posible para todos. E iso, que vos animedes a ir a votar e a participar, que é unha cousa moi bonita. E a verdad, con moita ilusión, vexo que hai moita participación e iso sempre é importante para que os veciños poidan colaborar coa votación. Entón, a verdad que vai ser un día estupendo, esperemos que a jornada se acabe ben e é un ben para todos, se caixa moita participación. Amigos, Vilamartín ten hoxe o día da súa oportunidade. Ao final pasaron 4 anos e isto é a grandeza da democracia. Por fin podemos decidir quen nos vai a gobernar os próximos 4 anos. Así que animo a todos, eu hoxe pasei unha noite tranquila, relajada, pero a medida que vai pasando o día, pois te vai creando máis tensión, e vas estando un pouco máis preocupado, pero bueno, esperemos que todo salga ben, porque de momento todo está sendo genial, non hai ningún problema, así que convido vos a todos que fai un día estupendo a que salgades a votar.